busca dun futuro mellor. Unha historia de sacrificio, de esperanza e de amor pola terra. E aínda que o seu corpo descansaba en Galicia, o seu espírito seguía vivo en Argentina. Tiene que dar con lo que hay en el fondo del alma, que es la que hoy, mañana y siempre mantiene la calma. Eu non era consciente de que no meu interior unha vida estaba a crecer e menos mal que todos dabanse conta menos. Bueno. El era un bo home, María. Loitaba por un mundo mellor, pola xustiza.